Despois dun proceso longo e complicado e de case unha década, a pousada de Ribadumia conta xa con todos os documentos precisos para a súa entrada en funcionamento. O Concello concedeu o inmoble a licenza municipal de apertura, pendente de rematar a urbanización da contorna. O Concello dou licencia, comprometéndonos, porque eso foi así, hai un compromiso técnicamente xa entre Secretario de Diputación, Secretaria Concello, de que as obras da calle número 1 e da calle número 4 pois son unha realidade, senón evidentemente pois sería difícil de poder dar licencia, pero si hai un compromiso, está garantizada ademais a urbanización por parte da Diputación, que de feito está se licitando ou saleu a licitación e será a adxudicación pois agora en breve para poder facer esta obra. Segundo Castro, dende que o seu equipo entrou no goberno, o Partido Popular acusounos de poñer atrancos para a apertura do edificio. O alcalde explica que a documentación que posuían estaba chea de erros, como a construción de plantas que non figuraban no proxecto inicial ou a ocupación de solo pertencente á igrexa. No 2015 o Concello pediu por primeira vez o expediente de legalización á Deputación, pero non foi ata o ano pasado cando a institución provincial o mandou. Tanto a anterior Diputación como o anterior equipo de goberno. É que é incomprensible poderlo facer tan mal. Para nós é incomprensible que unha administración poida facer tan mal as cousas como se fixeron nesta obra. Con estes trámites, o Concello dá por rematada a súa intervención neste procedemento pragado de momentos críticos que puxeron en dúbida a viabilidade do proxecto. Agora aseguran a pousada ten a documentación precisa para comezar a súa actividade. O convenio que poida ter Diputación con o TUSA, evidentemente, é a responsabilidade deles. O Concello de Ribadumia terminou a xestión no momento en que dá licencia despois de cumplir con todos os requisitos que se tiñan que cumplir. Por lo tanto, que nos tilden a nós, o equipo de goberno, que nos tilden de que nos estamos influenciando ou que estamos perxudicando, digamos, esa apertura, pois evidentemente eu creo que cai polo seu propio peso. David Castro asegurou que o Concello explicará o procedemento a calquera veciño que o pida. Tamén afirmou que informarán o candidato do Partido Popular á alcaldía, Martín Vázquez, destas xestións.